cualquiera que me estén preguntando é, en algún lugar de Galicia ou Cacheiras ten unha rúa ou algo? No, porque non sei se estás enterado de que están facendo unha campaña para que o Deportivo teña unha rúa con seu nome na Coruña. Pois sí, acabo de informar. Queren os xeiros queren que o Deportivo teña unha rúa na Coruña. Ah, pois. Como ves, ti? Hombre, Deportivo é o Deportivo, non? Hai que tener en conta que arrastra masas como no seu día seguido Deportivo como a... Pero que merece, non? Porque... Pois eu traio xa aquí, porque en Deportegal facemos campaña do que fan, Juan. Para que Ezequiel Mosquera polle a rúa para que o Deportivo unha rúa. Firma vostede? Ah, sí, hombre. Tenga man fastidiada, pero non, con esa escribes, non? Sí, non eres zurdo. Sí. Aquí vou escribir para que quede constante, que conste en acta. Bueno, si ves en todas as comunicacións que Ezequiel Mosquera firmou, fui porque acaba de firmar aquí ahora. Baixo presión. Baixo presión, sí, bueno, baixo presión. No, pois moita xente conocida como a ti, por tamén ser o Pazos ou Paspallar de Platos Combinados, tamén se uniu. Pois aquí queda constancia que Ezequiel Mosquera... Si o Deportivo ao final ten a gallo, me sentí... Home, en Facebook, que te informo, en Facebook hai unha para que Diego Tristán, a mellor sonache que había un tal Diego Tristán, teña unha calle no Orzán. De iso ainda non nos facemos eco, creo que non... Foi un personaje que ia ter en conta. Pero bueno, ao mellor hai que facer tamén en campaña para que teña a Tiguelo un arroz. No, está ben que se acorden de ti, non digas que non. Ou aí atrás, non sei en que dá, pero bueno, tamén que agradecerte o concello que algo aí nun pabellón ou unha historia que levo así. Ti cousas grandes, ti con calles non. Bueno,